O meu amigo Pablo deronlle un computador vello e preguntoume se podía convertelo nun computador funcional para usar no seu día a día. Eu dixenlle que sí, claro. Para non ter que comprar e consumir inútilmente, vamos ver que teño pola casa que podamos usar. Teño estes altofalantes, que ainda están sen usar, teñen moitísimos anos e nunca os saquei da caixa. Para conectar o monitor coa CPU necesitamos un cabo HDMI. Cabos de alimentación. Fan falta un para a CPU e outro para o monitor. E tamén vou levar un cabo de Ethernet porque non sei se a CPU terá ou non Wi-Fi. Eu penso que non. Entón para conectar a internet. E por último, tiña tamén pola casa un teclado e ratos en fíos, que son moi vellos. Para que teñades unha idea, este é o receptor sen fíos. Temos aquí o teclado e máis o rato. Pillas. Como sistema operativo vou instalar o Linux Mint, porque é unha distro de Linux que vai ben, que é fácil de usar e coa cual eu xa teño experiencia. Agora vou meter o Linux Mint neste pendrive. Outro día. Pois estou na casa do Pablo e temos aquí todo o necesario. Vamos alá. Pois o rato non vai, entón toca ir comprar un rato novo. Muy mimosa. Que feito? Saudiña.